O seguinte tema é a indumentaria tradicional da antiga China. Ben, aquí temos un país oriental de Asia que ten unha tradición milenaria. Moitas das súas costumes, tradicións, seguense practicando hoxe en día, pero tamén moitos dos seus sistemas filosóficos, do seu pensamento, chega ao mundo occidental. Na imaxe temos unhas nenas que estarían cos pés vendados, é dicir, podemos ver esa práctica dos pés de loto, que como veremos non eran simplemente para ter os pés pequenos, sino que tiñan como un significado máis oculto, unha función un pouco máis importante, que sería a que levaría a poboación a vendar os pés desde as idades pois máis iniciais da vida para que os pés quedasen reducidos. E aquí temos a estructura que imos ver. O tema ten a seguinte estructura. Temos o contexto histórico, onde abrangueremos desde a historia, sociedade, cultura, filosofía de China. Despois pasaremos a ver as características xerais da indumentaria da antiga China. Veremos como a súa indumentaria vai repercutir claramente en outras indumentarias tradicionais, como poden ser o kimono xaponés, e pasaremos a ver a indumentaria feminina e masculina protagonizada por dúas prendas, que son o hanfu e o qipao. Despois centrarémonos na indumentaria militar. Todos coñecedes esa imaxe dos guerreiros dun mausoleo dun dirixinte que apareceron enterradas, estánse hoxe en día aínda escavando. Veremos os tecidos. Claramente aquí haberá que falar da seda en sintonía con outros módulos do ciclo. As cores, os adornos e os bordados. No calzado centrarémonos nesa práctica da vendaxe dos pés, os pés de loto. Veremos tamén tocados, diferentes complementos, o uso da xoiaría, que era moi relevante, e os coidados persoais e de beleza, pois moi relacionados tamén coa propia cultura, coa propia tradición. China é o país máis poboado do mundo e tamén é un país moi extenso. Isto provoca que sexa un país tamén moi diverso en consecuencia. Pois ben, é un país con unha grande extensión do territorio que permite que haxa diferentes etnias, diferentes linguas e incluso diferentes climas. Ben, se nos fixamos no mapa, temos diferentes zonas, zona interior, co cal en contacto pois con Mongolia, con Kazajistán, con India, e zonas pois de costa que darían ao Océano Pacífico, co cal vedes aí toda a diversidade de climatoloxía que pode xurdir nun país así, non? Diferentes contrastes de povos, de ideas de modos de pensar, de modos de vida e demais. Ben, sabemos que todas as culturas tenden a arraigar donde hai unha fonte de vida, un río, un porto protexido ou demais, para que a civilización poida desenvolverse. Se recordades, en Mesopotamia, a civilización pois xurdía arredor do Tigris e do Éufrates. No antigo Exipto pois tiñamos o importante río Nilo. Aquí, en China, a civilización chinesa xorde ao redor do coñecido como Río Amarelo, en torno ao século XII. Ese primeiro pobo que xurdiría sería o pobo Shang. Ben,
A ubicación da poboación en torno a este río permitía desenvolver a agricultura, a creación de asentamentos, é dicir, o desenvolvemento como civilización. Tamén temos que ter en conta, como vos digo sempre, non ver os temas como un apartado estanco, apartado de todos os temas demais, senón que establecer relacións. E ben, este momento do século XII a.C., cando xorde a historia china, pois é un momento parello, por exemplo, ás culturas prehelénicas, é dicir, a Creta minoica, Micenas ou aos inicios de Grecia, por exemplo, os séculos escuros. Tamén hai que diferenciar na historia de China diferentes dinastías que se van sucedendo, é dicir, diferentes familias de emperadores. Dentro desas dinastías destacan dúas, que a dinastía Han e a dinastía Qing ou Manchú, porque con elas xorde en cada momento respectivo un traxe, unha indumentaria tradicional nova e típica. Ben, vemos entón que nesa época primitiva xordirá a dinastía Han, que é a que introduce o hanfu. O hanfu é unha prenda que se vai vestir desde o século III ao século XVII. É unha prenda que consiste a vez en toda unha serie de indumentaria que a acompaña, que é a máis vistosa e máis tradicional das dúas que existen. Vai haber diferentes dinastías, outras familias dinásticas, polo tanto, que se suceden ata chegar ao século XVII, cando en 1644 se establece no poder a dinastía Qing ou Manchú. Podemos chamala de dous ou tres xeitos, porque son varios as maneiras de citala, e o feito de que se chame Manchú é pola procedencia destes emperadores, que eran de Manchuria, porque o territorio de China esténdese e neste momento pois o poder estaba en Manchuria. E aquí é cando xorde o Qipao, que como tal vai ter un desenvolvemento desde o século XVII, que é cando aparece esta dinastía, ata o 1949. Toda esta época, esta dinastía remata pois coa Revolución Comunista de 1949, por iso este traxe levarías ata 1949. Todo este esplendor desta dinastía pódese ver máis ben a decadencia da dinastía, pódese ver na película O último emperador, de Bernardo Bertolucci, esa película xa de 1985, que trata, pois, tal como se titula o filme, do último emperador desa dinastía e o último emperador da China antiga, porque a partir de aquí establecese a República Comunista con Mao Zedong, e a partir de aquí entón as prendas cambian, deixa de vestirse a indumentaria tradicional que se vestía neste momento, que era o Qipao, e vaise sustituir polo traxe militar, vale? Un traxe de inspiración militar, que é o que chegou pois máis á actualidade, chegalle por influencia occidental. O que vemos aquí na imaxe superior, ese mapa de China coa súa grande extensión. Podedes comparar India ou Rusia, que é enorme, pois China tamén é un país moi extenso, co cal, xa vos digo, a diversidade cultural vai ser moi rica.
Temos abaixo a muralla china, que se construe en tempos difíciles para defender o territorio, e aquí o mausoleo, a tumba dun dos emperadores, cos diferentes guerreiros de terracota que se descubriron e hoxe en día están visibles despois da escavación de todo ese xacemento. Ben, tal como vos poño aí arriba, imos falar de comunidades étnicas. Ben, son múltiples as comunidades étnicas que existen en China, pero si destacar un pobo, o pobo Han, dado que ten a súa orixe, pois, con esa dinastía primixenia, esa dinastía primitiva que é a dinastía Han. Despois, falar da diversidade lingüística. Aínda que a maior parte da poboación, como vedes aí, un 95%, fala algunha variedade do chinés, desde chino mandarín ou chino cantonés, que é o que se fala, por exemplo, en Hong Kong, zonas máis pegadas ao mar, pois, a pesares diso, aínda hai outras linguas, e co cal hai unha importante riqueza lingüística e cultural no país. Hai que facer mención tamén a China interior, sobre todo, que a China máis rural. Ben, hai dúas actividades económicas, senón tres, que son moi importantes, que son o cultivo do arroz, é dicir, a ricicultura, o algodón e o té. Ben, China, grazas aos seus ríos, os seus vales, ten terreos fértiles donde se sitúa tradicionalmente a poboación e permite desenvolver a agricultura para que unha civilización pois se desenvolva. Xa sabemos que fronte a isto hai zonas no interior que incluso son desertos, como o deserto do Gobi, por exemplo. No cultivo do arroz, pois China leva séculos facendo este tipo de agricultura de regadío. O arroz cultívase en terrazas inundables, son inundadas pero pola man do home, en regos controlados, canles que se van abrindo ou pechando, porque senón pódese danar o cultivo se hai demasiada auga. Entón, é un sistema de cultivo pois moi controlado. Hoxe en día xa hai obras de enxeñería hidráulicas que permiten ese rego controlado. Despois está o algodón. Todos sabemos a importancia da seda en China, pero estamos facendo mención aquí a este sector primario, agricultura, gandeiría, pesca, etc., co cal non podemos obviar o algodón, que durante tempo tamén foi a materia prima principal antes da seda. Por outra parte, na segunda fotografía o que temos é o cultivo do té. O té en China sempre foi moi importante. Temos tamén zonas importantes de té, aínda hoxe en día, pois como Sri Lanka ou a India. Ben, os primeiros occidentais que importaban o té foron os holandeses, que mediante as súas embarcacións desde a Idade Media, que comprende os séculos XVI e XVII, pois comerciaban con China. Pero despois vaise facer forte outra zona, que é Gran Bretaña. Entón, van desbancar aos produtos chineses e aos holandeses, porque Gran Bretaña vai comerciar coa súa nova colonia, a súa colonia era India, co cal supón isto a perda da preeminencia do té de China polo té de India. Coñecemos tamén, podemos falar tamén do opio, esa droga que foi introducida polos británicos en China e que tivo como consecuencia directa as guerras do opio. Que os chineses gastaban inmensidade de diñeiro en comprar esta droga, que ademais incurría
na drogadicción da poboación, co cal a economía paralizábase, nada discurría pois do xeito correcto, co cal China emprende esa guerra contra Inglaterra a causa da introdución desta droga no seu territorio. Despois hai que facer mención tamén a diferentes plantas, a flora deste país. De China chegan, por exemplo, a peonia, a orquídea e o que é máis importante para nós aquí en Galicia, que é a camelia. Digo a camelia porque é a flor predilecta dos pazos galegos, desas arquitecturas civís construídas na Idade Moderna. Temos, por exemplo, o caso de Vigo do Pazo de Castrelos, ou tamén chamado Quiñones de León. Temos diferentes pazos pois en toda a zona que nos arrodea das Rías Baixas. Ben, esa flor da camelia florece en inverno, co cal é unha flor de inverno que aporta esa nota de cor aos xardíns durante esa época na que non hai flor. Que o clima de Galicia é moi semellante ao de determinadas zonas de China porque son zonas pois nas que chove todo o ano, non hai unha estación seca marcada. Si temos un inverno, un verán, digo, pero a veces tamén chove no verán. Despois, en canto a demografía, sabemos que China é o país máis poboado do mundo. Unha quinta parte da poboación é chinesa. E isto levou a implantar unha política antinatalista que é a chamada política do fillo único, é dicir, as parellas só podían ter un fillo. Isto xa hoxe en día rematou, pero foi unha política que se emprendeu en 1979. É a época na que, por exemplo, desde esta época aparecen diferentes cativos chineses froito das adopcións. Despois tamén podemos falar da relixión e da filosofía, que vos poño xuntos, porque en realidade son sistemas filosóficos, onde a relixión toma influencias da filosofía e a filosofía a vez bebe da relixión. É dicir, filosofía e relixión van unidas. É algo que acontece tamén en India. Ben, en India hai, incluso en China, en China hai diferentes religións, o budismo, o confucionismo, o taoísmo, todo isto que nos sona, que o que buscan e cada vez se arraiga máis os occidentais, buscamos isto máis, esa calma interior, a paz, a serenidade, a armonía, o estar a gusto consigo mesmo, a felicidade e demais. Pois ben, o budismo, por exemplo, a característica, pois a aportación principal do budismo é a crenza na reencarnación. Pero tamén o budismo está relacionada con termos tan importantes como son a paz, a compaixón, a búsqueda da felicidade. E despois o confucionismo, que xorde con ese pensador chino do século VI a.C., con Confucio, tamén aboga por a armonía na sociedade. El creía que esa armonía, ese estado de armonía, esa orde, xurdiría froito de que cada quen na sociedade tivese un papel preestablecido. Por exemplo, uns dedicaríanse á defensa, serían os militares, outros dedicaríanse ao rezo, serían os sacerdotes, e outros pois serían os gobernantes dedicados ás cuestións de goberno. Por outra parte, temos o taoísmo, que é unha filosofía tamén que arraiga no mundo occidental, que tamén pretende a busca do equilibrio, equilibrio entre o yin e o yang. E a verdade é que hai cousas tan comúns na nosa vida ou que nos sonan tanto como é o Feng Shui, que non é nada máis que intentar buscar orde nas nosas vidas, non? Neste mundo axetreado pois que vivimos no mundo occidental. Ben, seguramente vos fará graza esa primeira imaxe onde se enfrontan dous sistemas económicos
que son o capitalismo, con Donald Trump e os Estados Unidos, e o comunismo con Xi Jinping e China, é dicir, os países dos respectivos países de Estados Unidos e de China. Dúas formas de entender a economía. Hai que decir en relación a esta fotografía que China está camiño de superar a Estados Unidos para converterse China agora na primeira potencia mundial, aínda que todo isto pois nestes tempos está por ver, e ademais en todo isto aínda hai que dicir que hai diferentes desigualdades sociais tanto en China como en Estados Unidos. Ben, China é un país de contrastes, e neses contrastes tamén hai diferenzas en canto á economía, porque podemos diferenciar unha China costeira, unha China interior e unha China exterior en canto á economía. Ben, a China costeira é aquela máis dinámica, donde as transaccións económicas son máis comúns e frecuentes, donde hai unha maior apertura económica, é dicir, que hai importacións, exportacións, donde tamén se sitúa a maior parte da poboación. Están aquí nestas zonas, nesta zona da China costeira, por exemplo, esa importante megalópole que é a cidade de Hong Kong, é unha cidade autónoma dependente dentro de China, pero dependente de Inglaterra, e Macao, que foi unha colonia portuguesa, moi paradigmático, que se paseades polas súas rúas podedes atopar cartéis en chino cantonés, que é o que se fala aí nesa zona de Hong Kong e Macao, cartéis en portugués. Entón, pois a diversidade lingüística e esa riqueza cultural atopámola incluso neste dato. Ben, despois hai a China interior, que é a China pois relacionada máis co cultivo do arroz, do algodón, do té, é dicir, a China pois máis agraria, e máis pobre tamén, que se sitúa en torno aos grandes ríos, os grandes vales fluviais do río Amarelo ou o río Yangtze. E finalmente está esa China exterior. Por que chamamos China exterior? Pois porque son territorios, zonas aparte, que son zonas autónomas conquistadas por China posteriormente. Son, por exemplo, o Tíbet. Podedes ver a problemática política que existe aínda hoxe en día no filme 7 anos no Tíbet, protagonizada por Brad Pitt. Estaría, por exemplo, tamén nesta China exterior a Mongolia interior, que é unha zona pois de deserto, é unha zona pois onde abondan os camelos, temos o deserto do Gobi tamén, son zonas pois con maior atraso económico e pobreza. Despois hai que facer tamén mención á cultura da seda. A seda é un tecido que nos chega de Oriente a través da ruta da seda que conectaba Occidente con China. Ben, foi, por exemplo, destacado o caso de Marco Polo, que foi un viaxeiro veneciano do século XIII que fai esa ruta da seda, e a realidade é que foi un dos primeiros occidentais en percorrer a ruta da seda. Como anécdota, pois Marco Polo pois escribeu un libro de viaxe como grande descubridor que sería na súa época, non? Porque realiza esta importante ruta. E nese libro de viaxe di que Italia introduce o xeado e a pasta en China. Isto é unha anécdota nada máis, a verdade non ten grande veracidade isto, pareceme pois interesante porque a verdade se vos fixades, os fideos chinos pois teñen moito que ver coa pasta, non? Coa pasta italiana. Ben, máis alá disto,
sabemos que a seda prodúcese da propia crisálida do gusano. Os gusanos teñen unhas diferentes fases, desde a larva ata que se crea pois o insecto que sexa. En ese trasunto hai un momento en que se crea o capullo, que é a crisálida. E esa crisálida é a que se converte en fío, a que se tece, a que se tinxe e demais. A produción de seda era unha actividade totalmente controlada polo goberno, polo Estado, e a verdade é que a lenda di que foi China a primeira en descubrir a seda. E inicialmente, a verdade, só a podían vestir os emperadores, o emperador e a emperatriz. Pero era unha tea tan importante, con importante valor, que servía pois para agasallar, a modo de agasallo, de regalo, aos gobernantes, ou tamén era utilizada como moeda de cambio, é dicir, se querías mercar algo, pois facías ese intercambio comercial con seda, en vez de moeda, pois con seda. Servía, pois, por exemplo, para adquirir cabalos.